Pensamos, polo que estivemos a no adestramento, bueno, todos ben, é importante, ademais, o importante que se fixo o sábado. Con que sensacións marchaste logo de xa de repousar un pouquinho que pasou as horas, o análisis do partido, que se falou hoxe despois do acontecido o sábado contra o Barça? A ver, cando estás así en quente despois do partido nós que non estamos acostumbrados a que outro equipo nos teña o balón, pois sempre tes unha sensación así un pouco agridoce, pero despois ves o partido en frío eu creo que sí, tuveron máis dominio, tuveron máis balón, pero sin xerar ocasións, as ocasións máis claras foron dos nós, en todo momento tuvamos o partido controlado, un 2-1, sabendo que o empate nos valía, eu creo que resolvemos o partido bastante ben. Si ben é certo que queríamos ter un pouco máis de valor, ser un pouco máis protagonistas, e non fomos quen de facer. Sin embargo, podemos a falar do que se falou tantas veces durante a Liga, non? Que se saiba facer ese outro fútbol cando toca. Por eso se ficharon os xogadores que se ficharon, para tamén, entre comillas, saber sufrir, contemporizar, porque tampouco eles tiveron ocasión, non? Me recordo un balón que pasa por diante da portería e nada máis. Sí, nós durante o ano xa traballamos moitas veces este tipo de fútbol e xa incluso houve partidos que Iago desde o banquillo nos dixo que esperábamos en contención, porque tamén é unha maneira de entrenar durante o ano, sin despreciar os rivais, pero sí que é unha maneira de traballar de cara a un hipotético playoff. En este caso estamos todos concienciados de que nestes partidos de playoff sempre se pode sufrir, hai momentos que vas a sufrir porque xogas contra os mellores equipos da categoría, e hai que estar preparado para eso. É certo que físicamente pois, non estamos todos, ningún dos 4 equipos como nos gustaría, e hai xéranse máis espacios, pero ainda así, en cómputo xeral, fixemos un bo partido. Como os podes matar antes do descanso, e tamén incluso cando eles máis acusaron, en alguna contra, podes desmatalo antes de que chegara o terceiro no descanso. Sí, mismamente nos primeiros minutos da segunda parte, tuvamos dúas ocasiones claras. Sí, tamén. Sí, por eso non podíamos matar o partido durante o partido e incluso nos minutos finais, cando eles estaban máis encima, tamén podíamos matar o partido. Claro, bueno, por iso que o partido do Ourense o sábado domingo, esa falta penalti que acaba sendo penalti, bueno, foi como foi, se parece como un rival, o Ourense. O Ourense é un rival moi forte, xa foi durante todo o ano e aí está que os números son casi similares aos nosos. Espérome un partido moi difícil porque penso que se vai resolver por pequenos detalles, o equipo que este máis acertado vai no levar. E do Ourense ouvimos o partido e pasoulle un pouco parecido a nos. Cando vas por encima do marcador, pois sempre te van a dominar. Si ben é certo que o Arousa tuvo ocasións de verdad, pero tamén porque o Ourense pois, non está físicamente como lle gustaría, porque durante o ano non fixera esas ocasións. Por eso son partidos trampa estes, levas 4 meses sin xogar e a verdad que son partidos moi difíciles. Outro día, non sei como que traemos a este tema o sábado, non? Notaste o calor en Malaídos ou non? Facía moitísimo calor, sobre todo na primeira parte. Eso eu creo que fixo media despois na segunda parte. Porque eu falaba con algún compañero do Ourense e do Arosa que eles tuvo un día fresco, un día para xogar perfecto, e nós se sufriu un agobio, xa os primeiros minutos non estás acostumbrado a xogar con tanto calor e notas. Bueno, saícheles moi ben, aí está 20 minutos a gañar dos 2-0, moi intensos, apretando, un pouco pode valer ese plan, de que vos vai o empate, non? Porque xa falábamos outro día, vale o empate e tal, pero non podes ir a empatar, ni moito menos, hai que ir a gañar o partido e logo ver o que pasa durante o partido. A idea, eu creo que é máis ben de todos os equipos, é xusto cando empeza o partido ou despois das pausas e hidratación, pois hai que ser moi enchufado, porque metes un gol neses momentos e son momentos claves. E nós, que nos vale o empate, se metes un gol ao principio do partido, xa lle condicionas o partido ao rival. Por eso é clave sair enchufados cando empeza o partido, despois das pausas, despois do descanso. Son momentos claves que tamén o Ourense neses momentos sale moi enchufado, que se viu onte, e hai que ter moito ollo. Pois todo teu, Iván. Vale, gracias. Pois nada, Sam, un par de preguntas por completar únicamente. Bueno, un pouquiño, falabas de que houve momentos do partido no que o Barco ten o balón, vos domina un pouco máis. É verdade que despois do partido dixo Iago que por un lado eso era empuxe do Barco, pero por outro lado tamén era un guión de partido polo que vos apostabades nese momento, que era esperar un pouco máis atrás e logo sair á contra, que é algo que traballades tamén este ano. É algo que anos anteriores non se daba tanto, é un pouquiño unha novidade. Como te encontras, como vos encontrades dentro dese guión?
A ver, durante o ano os encontramos moi cómodos. Nós somos un equipo que si se pon por diante e espera, temos xente moi veloz, é algo que traballamos durante o ano, e outro día pois, tamén se viu. Puidose ver que no momento que nos puxamos por diante esperamos e tivemos moitísimas ocasións claras. É certo que as distancias, as basculacións, pois fanse máis lentas porque físicamente non estás como te gustaría. Pero sí, é algo que outros anos non traballamos, pero que este ano nos vemos fuertes neses aspectos. Bueno, aínda que sone atópico, imagino tamén que nesta final o equipo que se adiante pues, vai ser unha das claves do partido. Sí, é unha clave ir por diante, mismamente nós, porque nos vale o empate, pero nestes partidos, que xa se ve hasta en primeira división, que a xente non está físicamente fina e pode haber goles en calquer momento. Eu creo que os goles que entren ao principio poden condicionar o partido, pero non creo que sean definitivos. É máis cando se trata dun partido único, que é unha final, que se vas por debaixo vas a dalo todo e se vas por encima vas a defendelo como podes. Por eso que é importante, obviamente, pero non creo que sea definitivo. Bueno, o Ourense é un equipo que xa coñecedes, xa vos enfrentastes a él 2 veces na Copa Federación e tamén na Liga. Un equipo que, se vos fixestes unha boa temporada, eles, pois, moi parecida, porque simplemente quedaron un punto por debaixo. Entendo que esperades unha final, pois, de ti a ti entre os dous equipos. Sí, vai ser un partido que eles van a xugar de todo desde o principio, porque xa se ve durante a temporada xa nos enfrentamos 2 veces, nas dúas foron partidos moi igualados, durante a Liga, pois as ligas son máis ou menos similares, o que fixemos, os números, vai ser un partido que nos lo vamos a xogar todo, a verdad. Unha das novidades neste playoff son as pausas de hidratación. Entendo que necesarias porque, como ti dis, pasastes calor e estamos con temperaturas altas, pero ao mesmo tempo tamén se están empregando como pois, tempos mortos máis propios de outros deportes, non do baloncesto, quizáis. Gustache, ves eso como unha medida para implementar no fútbol a futuro ou velo máis esas interrupcións máis propias de outros deportes e non tanto do fútbol? Eu, sinceramente, vexo para este período que é algo excepcional, porque a mí non me gustan as pausas de hidratación, porque cando xa mismamente se te están dominando, o equipo que te este dominando, dache 2 minutos para coller aire e despois da pausa o partido cambia. E estáse vendo en primeira división continuamente. Eu non estou a favor, porque o fútbol sempre foi un deporte continuo, e cando estás pasando mal, pois pasado mal. E cando estás disfrutando e metendo o equipo, facendo pasar mal ao outro, pois tamén tens que facelo pasar mal. Eu creo que non estou a favor ahora mesmo nesta situación, porque penso que sí que está ben tomada a decisión, pero non para o futuro. Xa para rematar, un pouco en paralelo tamén o playoff, onte coñecíamos o tema dos positivos no Fuenlabrada que impediron, bueno, como sabes, toda a historia que veu detrás, o que se disputara o partido deportivo e demais. Botando un pouquiño un vistazo ao protocolo que sacaba a Federación pois para este tramo final de Liga, é verdade que, bueno, un podese contaxiar en calquera lado, pero sí que había facíase moito fincapé, pois prácticamente os xogadores exixíanlle que foran do adestramento á casa e da casa do adestramento. Eso é algo que tamén aparecía no protocolo para vos. O que pasa que vos non sodes futbolistas profesionais e tampouco se vos pode exixir eso porque non vivides do fútbol. Pero sí que che quería preguntar a raíz deso, pois si unha vez que comezaron os adestramentos, que comeza a competición, pois si o teu día a día pois cambia moito nese sentido, si hai que facer moito máis fincapé pois nas precaucións e en todo nese tipo de cousas. Bueno, eu polo que falo cos meus compañeros é o que fago eu levo unha vida que entreno, vou para casa e apenas quedo con amigos, con nada, por teléfono moito, fun a tomar unha vez 2 cafés, pero con compañeros de entrenamiento, sabes? Que non, casi apenas fago vida social, e eu creo que xa teremos tempo de facelo, non é momento de facelo, hai que ser moi precavidos, porque se esa xente que ten uns protocolos espectaculares, que teñen PCRs cada certo tempo, se contaxian, unha persona normal que ten que ir a traballar todos os días e anda pola calle, non sei como, que perigo ten, sabes? Eu creo que hai que ser un pouco sensatos e xa teremos tempo de disfrutar.